Primeira visita do novo conselleiro de Sanidade á área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Antonio Gómez Caamaño mantivo un breve encontro de traballo cos profesionais, unha oportunidade que aproveitou para remarcar a importancia que para el terá eliminar a burocracia no traballo dos médicos para centrar a atención no paciente. Que tal, saúdos de contado, escoitamos o novo conselleiro de Sanidade. Antes imos con outras novas do día. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a sentenza na que se rexeitaba a solicitude de indemnización por parte da empresa xestora da autovía do Barbanza pola perda de tráfico durante os estados de alarma da pandemia. Reclamaban máis dun millón de euros, unhas perdas que o Alto Tribunal Galego non considera aprobado. O IES de Valga prepárase para a implantación de 3 novos ciclos de FP Dual. A partir de setembro impartirase nova formación en mantemento electromecánico, xardinaría e floraría e mecatrónica industrial. Ao tratarse de formación dual, o alumnado recibirá as ensinanzas tanto no centro como en empresas da contorna. Reunión entre o Concello de Ribeira e a xerencia da ASEA, Solo Empresarial do Atlántico, sobre a mesa a procura de novas alternativas que permitan satisfacer a elevada demanda de chan industrial no municipio e tamén na comarca. Na xuntanza, tanto o goberno ribeirense como a ASEA coincidiron na urxencia de atopar unha solución rápida a este problema. Nace un novo festival en Boiro. Chámase Bacanito Fest, unha cita musical que terá lugar o 12 e 13 de xullo nas inmediacións do campo de fútbol de Valiño. Ademais de varios DJs da contorna, xa está confirmada a presenza de Alex Martini e Dumore como cabezas de cartel. E o Concello de Meis seguirá apostando polo Festival de Jazz da Armenteira. Esta mañá a alcaldesa da localidade renovou o convenio de colaboración coa Asociación Terras Altas do Salnés, entidade organizadora desta cita musical. En virtude desta colaboración, o Concello concede para o festival unha axuda de 3.000 euros. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E como víamos agora en portada, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a sentenza ditada anteriormente polo Xulgado Administrativo número 2 de Santiago, na que se rexeitaba a solicitude de indemnización por parte da empresa xestora da autovía do Barbanza por un importe de 1.100.000 euros a consecuencia da perda de tráfico durante os estados de alarma da pandemia. A firma pretendía acollerse a un real decreto aprobado polo Goberno Central que tiña como obxectivo paliar os posibles efectos económicos que a crise sanitaria puidera ter causado nas concesionarias, unhas perdas que o Alto Tribunal Galego non considera aprobado. Sobre este auto, aínda cabe recurso no Tribunal Supremo. En primeira visita do novo conselleiro de Sanidade á área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, Antonio Gómez Caamaño mantivo un breve encontro de traballo cos profesionais, unha oportunidade que aproveitou para remarcar a importancia que para el terá eliminar a burocracia no traballo dos médicos para centrala na atención ao paciente. Tenemos muchos retos por delante. Vienen muchas cosas nuevas en innovación tecnológica, farmacológica, medicina de precisión, inteligencia artificial. Tenemos que adaptarla a nuestro sistema sanitario de una manera racional y sobre todo adaptar también el sistema a la población y a nuestra realidad geográfica, ¿no? Una población dispersa, pluripatológica, envejecida, que va a necesitar sin ninguna duda un cuidado singular. Pues tenemos que modificar, darle un poco la vuelta a todo para fijarnos los objetivos que son fundamentalmente aumentar la cantidad y calidad de vida de todos los gallegos y gallegas. Na súa intervención, o conselleiro detallou as que serán as liñas estratégicas da Consellería para esta legislatura. Comezou asegurando que Galicia ten un sistema de saúde de moi alto nivel, pero apuntou tamén que é necesario mudar a maneira de traballar para optimizalo. A este respecto, insistiu na súa aposta polo diálogo con todas as partes. Caamaño tamén abogou por un pacto entre a Administración, os profesionais sanitarios e a poboación para definir realmente o tipo de sanidade que queremos para o futuro. Ademais, incidiu na necesidade de acadar unha sanidade pública baseada nunha interacción real e eficiente entre a atención primaria e a atención hospitalaria. O conselleiro puxo especial énfase na necesidade de prestixiar a figura de todos os profesionais do ámbito da saúde, comezando polos médicos de atención primaria.
O IES de Valga prepárase para a implantación de 3 novos ciclos de FP Dual. A partir de setembro impartirase nova formación en mantemento electromecánico, xardinería e floraría e mecatrónica industrial. O tratarse dunha especialidade dual, o alumnado recibirá formación tanto no centro como en empresas da contorna, recibindo unha remuneración económica. A partir do curso 2024-2025, o IES de Valga contará con 3 novos ciclos de FP Dual, especialmente relacionados coa fabricación mecánica. A partir de setembro impartirase nova formación en mantemento electromecánico, xardinaría e floraría e mecatrónica industrial. Esta mañá, a directora xeral de Formación Profesional da Xunta visitaba as instalacións para valorar posibles melloras de cara ao vindeiro curso. O gran impulso que vai a ter este centro de cara ao próximo curso, no que vai haber un impulso importantísimo nos proxectos de Dual, sobre todo relacionados coa fabricación mecánica, o ámbito da fabricación mecánica, que, bueno, é un ámbito empresarial moi potente aquí no Concello e nos alrededores do Concello, e tamén vamos a incorporar pois esa Dual en agroxardinería. Entonces, bueno, pois vai a supor un incremento de oferta importante. A ampliación da oferta responde tamén á alta demanda de persoal cualificado nas empresas da zona. De feito, tratarse de ciclos duais, a formación terá lugar neste centro e tamén en empresas próximas, recibindo ao alumnado unha remuneración económica. Coñecemos ben como é o tecido empresarial de Valga e contorna no sector do metal, entón imos, ademais da familia de fabricación mecánica que xa ofertamos, imos incluir a familia do mantemento, non? De instalacións e mantemento, por medio dun ciclo medio. O centro conta xa con oferta en 2 familias profesionais, a de fabricación mecánica e a familia agraria, co ciclo básico de agroxardinaría e composicións florais, unha área a que agora lle van dar continuidade coa implantación do novo ciclo de xardinaría e floraría. É unha formación que non hai en moitos kilómetros a redonda, mas si hai moitísimas empresas que teñen necesidade de persoal cualificado, por iso este ciclo medio de xardinaría e floraría pensamos que é unha oportunidade inmensa para o alumnado da zona. O alcalde de Valga, pola súa banda, salienta o plus que supón que o alumnado poida desenvolver a súa formación en empresas próximas. A nivel empresarial, o Concello de Valga é moi importante, pois nada, estar aquí ao lado da dirección e do seu equipo para intentar entre todos pois organizar a maior cantidad posible de ofertas que poidan formar alumnos e que, ao mesmo tempo, dar salida á demanda que están facendo os empresarios, non? Para cualificar nas distintas profesións que están demandando. Ademais das instalacións que van a acoller estes novos ciclos, a visita serviu tamén para que a directora xeral de Formación Profesional coñecese outros espazos do IES de Valga, recoñendo tamén outras peticións de mellora por parte da súa dirección. A Corporación de Rianxo celebra a esta hora un pleno extraordinario no que se debate a aprobación do presuposto municipal para este 2024. O documento, presentado polo Grupo de Goberno liderado por Rianxo en Común, ascende a 9,2 millóns de euros, o que supón un 22% máis que o último presuposto que fora aprobado no 2021. Aínda que recoñecen que non é o orzamento que desexan, dende o Executivo rianxeiro consideran que se trata do mellor presuposto que poden ter nestes momentos. Trátase dun orzamento de transición, co que poder dar resposta ao incremento experimentado polo gasto corrente nestes últimos anos. É un orzamento bo, é un orzamento o mellor que podíamos ter neste momento, un orzamento que vai preto dos 9.300.000 euros, o que supón medrar algo máis dun 22% con respecto ao orzamento que temos prorrogado ao do ano 2021, por tanto, ten ese carácter transitorio, pero tamén ten a expectativa de mirar cara ao futuro e de empezar a poñer orden nas contas municipais e ter unha base fundamental para xa no ano 25 estar falando de outro tipo de orzamento con unha capacidade de investimento moito maior que a que podemos ter encima da mesa. O orzamento que estaba confeccionado en aquel momento nada ten que ver coa realidade de hoxe, pasaron dende aquela 2 exercicios completos e a mitad do outro no que estamos. En todo este tempo, ademais de cambiar a situación, o gasto corrente aumentou de maneira moi importante, igual que aumentou para as familias, aumentou para as administracións, no que ten que ver con alumeado, no que ten que ver con saneamento, no que ten que ver coa xestión de EDAR que asumimos dende aquela hasta ahora, quero dicir, un continuo joteo de gastos que fomos acumulando nestes anos pasados e que non están previstos no orzamento. O orzamento recolle tamén as achegas e preocupacións formuladas polos grupos da oposición, permitindo ademais desenvolver os programas e actuacións fundamentais para o municipio en materia de conciliación e educación,
como é o caso da posta en marcha do Plan Madruga, así como tamén o mantemento das vías de titularidade municipal e espazos públicos ou no eido da promoción económica. Non nos quedamos en recoller o que hai, senón tamén neso que comentaba de ir poñendo foco cara ao noso propio programa de goberno. Nese sentido, programas tan fundamentais como pode ser en materia de conciliación o Plan Madruga, que hasta a fecha non está orzamentado, non hai posibilidade de desenvolvelo, pois está contemplado no orçamento, partidas que teñen que ver co desenvolvemento económico, con poñer a disposición das asociacións de empresarios, tamén do propio Consello, fondos para poder levar a cabo distintas actividades de dinamización, un plan de mantemento dos accesos a núcleos ben dotado, tanto para os desbroses de beiravías como para a reposición de firmes, etcétera, de pequenas partidas ou de partidas ben dimensionadas para poder ir desenvolvendo o noso programa de goberno e, ademais, dar conta de todo isto canto veño de comentar a respecto do gasto corrente. E máis política, a Agrupación Socialista de Boiro demanda á Xunta un incremento no financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. Considera que as partidas consignadas pola Administración galega son insuficientes, polo que o seu sobrecusto acaba recaendo sobre os concellos. A través dunha moción presentada a pleno, os socialistas de Boiro demandan á Xunta de Galicia unha maior dotación orzamentaria para financiar o servizo de axuda no fogar. Na actualidade, a Administración Autonómica achega 12 euros por hora de servizo, cando o custe real encareceuse notablemente, oscilando entre os 22 e os 24 euros. Actualmente, para este ano 2024, no Concello de Boiro temos un custo de 24 euros a hora ordinaria, e ascende este ano unha cantidade de 1.654.000 euros, dos cales o Concello de Boiro financia con fondos propios. Resumidamente, os veciños e as veciñas de Boiro cos seus impuestos están pagando 827.000 euros de un servicio que supón 1.654.000 dunha competencia que non é municipal, que é unha competencia da comunidade autónoma. 827.000 euros que poderíamos financiar outros moitos servicios. O déficit entre o prezo establecido pola Xunta, que se mantén conxelado dende hai anos, e o custe real do servizo está a ser asumido polos concellos, constituindo unha pesada carga para as arcas municipais. Un servicio que non nos corresponde, que prestamos nós, pero que non nos corresponde, estamos pagando tanto, hai que darse conta de que é un servicio de 24 euros a hora, dos cales 12 euros os pon a Xunta e o Estado, e outros 12 euros o está poñendo o Concello de Boiro. O Concello de Boiro está poñendo tanto, con moitos menos recursos, que o Estado e a Comunidade Autónoma xuntas. De cada 10 euros municipales, un é destinado ao servicio de dependencia. Estamos nun momento xa moi crítico, que ao igual tamén que todos os concellos de Galicia, e é o momento xa de revertir a situación esta, porque a situación na que vivimos ahora mismo é unha situación na que uns invitan e outros pagan. En este caso, a Xunta está invitando e nós pagamos. É o momento xa de que a Xunta se faga cargo das súas competencias, en este caso, o servicio de dependencia, que o dote de financiación, e desta forma poder nós, os veciños de Boiro, utilizar eses 827.000 euros para os nosos propios servicios. Denuncian, ademais, que se trata dun servizo cada vez máis demandado, polo que instan a Xunta a dotalo de máis recursos e medios para reducir as listas de agarda e o número de usuarios pendentes de valoración. E o Partido Socialista de Poio é contundente ao facer balance do primeiro ano do Partido Popular no goberno con Ángel Moldes como alcalde. A formación considera que foi un tempo perdido pro municipio e asegura que se limitou a circo, festa e propaganda. Tamén denuncian que o actual executivo é moito máis caro que o anterior do que eles formaban parte. Hoxe, Gregorio Agís asegurou que, despois deste primeiro ano de marxe ao novo goberno, os socialistas farán unha oposición constructiva pero rigorosa. O Partido Socialista de Poio suspende o goberno do Partido Popular, pero o seu voceiro Gregorio Agís, este primeiro ano de mandato de Ángel Moldes foi un tempo perdido para o municipio. O balance é claramente negativo. Si temos que describir con un titular o que representou este ano é un gran engano. Vemos que hai unha enorme diferencia entre o que se decía na oposición, o que se decía do goberno anterior, do que se iba a facer e o que se fai realmente. Hai unha enorme diferencia. Non podemos falar de festa, circo e propaganda, non? Digamos que é o
caracteriza o goberno actual. Agís chama a atención sobre o cambio na postura que asegurou experimentou Moldes ao pasar da oposición á alcaldía. A primeira medida foi subirse os soldos, a segunda medida que adoptaron foi contratar asesores e a terceira foi pedir 2 créditos. Isto, claro, bota por terra todo o discurso que mantiveron na oposición, un discurso tremendamente virulento, duro, co goberno anterior. Pro voceiro socialista trátase dun goberno presidencialista con escaso peso das concellerías. Cre Agís que os populares descoñecen por completo a xestión pública, acúsaos de falta de transparencia e asegura que aínda non puxeron en marcha ningunha iniciativa. Están vivindo da herdanza socialista, están vivindo dos proxectos que deixamos, están vivindo dos fondos europeos e dos diferentes iniciativas. Vemos que todas as obras que están en marcha son obras que deixamos firmadas do anterior goberno. A PO 308, os paseos marítimos de Raxó, o propio Ateneo que empezará agora, os núcleos tradicionais. Transcorrido este primeiro ano de mandato, dende o Partido Socialista advirten de que farán unha oposición construtiva, pero máis rigorosa. Pois facer unha oposición máis diría rigurosa, non sei se dura, pero desde logo poñer de manifesto as carencias que ten este goberno, que son moitas, e intentar comunicar á veciñanza que é unha oportunidade perdida, é unha oportunidade que pagaremos durante tempo. Os concelleiros socialistas acusaron o executivo de Ángel Moldes de falta de xestión en cuestións como a Illa de Tambo, o coidado do espazo público ou en materia de cultura e igualdade. Galicia vivirá un 17 de maio pasado por auga. Falamos das letras galegas logo da publicidade. Aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Reunión entre o Concello de Ribeira e a xerencia da SEA, Solo Empresarial do Atlántico. Sobre a mesa, a procura de novas alternativas que permitan satisfacer a elevada demanda de chan industrial no municipio e tamén na comarca. Na xuntanza, tanto o Goberno ribeirense como a SEA coincidiron na urxencia de atopar unha solución. O Concello de Ribeira segue a dar pasos na busca de financiamento para a construción do novo polígono industrial. Esta mesma semana, os responsables do Executivo local mantiñan unha xuntanza coa xerencia de Suelo Empresarial del Atlántico, a que lle solicitaron colaboración para poder desenvolver o proxecto, que prevé unha ampliación de máis de 250.000 metros cadrados. Abordamos a necesidade de que Ribeira teña colaboración para impulsar o seu polígono industrial, que quero lembrar que é un proxecto de 250.000 metros cadrados, 158.000 metros cadrados netos, onde vamos a poder instalar empresas e, por tanto, xerar postos de traballo. Na actualidade, o Concello xa ten definido o proxecto e conta co compromiso da Deputación da Coruña para mellorar o trazado viario que conecta co futuro parque. Sen embargo, precisa da implicación doutras administracións, posto que o investimento inicial ascende a 13 millóns de euros. Estamos falando dun proxecto de 13 millóns de euros e, por tanto, é necesario que as administracións públicas se impliquen. Neste momento temos o compromiso por parte do Concello de Ribeira, evidentemente, como máximo promotor dese polígono industrial, pero tamén temos o compromiso da Deputación da Coruña para mellorar toda a traza do viario que levaría a ese polígono industrial. Por tanto, tamén necesitamos que outras administracións, como pode ser Suelo Empresarial del Atlántico ou a Xunta de Galiza, se impliquen para que Ribeira teña un chan industrial onde poder asentar esas empresas, poder facer postos de traballo e evitar a fuga desas empresas que se están indo de Ribeira. Pola súa banda, a xerente de SEA, Beatriz Estallo, comprometeuse a estudar o proxecto e apoiar a dotación de chan empresarial na zona que resulte máis viable, posto que o obxectivo da entidade é favorecer a creación de emprego na comarca, facilitando a implantación de novas empresas ou a ampliación das xa existentes.
Máis asuntos, a Organización de Produtores de Mexillón de Galicia, Omega, celebrou este xoves unha xornada centrada nas novas tendencias de comercialización e consumo no sector. Foi nas súas instalacións en Vilagarcía, un encontro no que se puxeron sobre a mesa diferentes estrategias arredor deste produto, dende a súa presentación, técnicas de marketing ou a súa promoción a través da gastronomía. Na procura de ideas que se poidan aplicar ao mexillón, na xornada abordáronse diferentes estrategias de marketing na industria alimentaria. A xornada foi inaugurada polo alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, e clausurada polo conselleiro do Mar, Alfonso Villares. Falar das novas canles de comunicación, ao igual que as novas tendencias de consumo, ao fin e ao cabo non deixan de ser dous eixes dunha mesma idea, que é o feito de ser capaces de entender as demandas do mercado e ter a habilidade de saber adaptarse a elas, evidentemente apoiándonos en todas cantas instrumentos e estrategias hai hoxe en día, ben sexa a mercadotecnia, a innovación. E saiban tamén que o Concello da Pobra ven de convocar varios procesos selectivos para a contratación de persoal. O obxectivo é crear unha bolsa de emprego para a cobertura de vacantes en varias áreas como o Servizo de Axuda no Fogar, o Servizo de Socorrismo nas Praias e o Departamento de Obras e Servizos. Nas dúas últimas, o procedemento realizarase mediante concurso oposición, mentres que no SAF valoraránse os méritos. Os aspirantes dispoñen dun prazo de 15 días hábiles para presentar solicitudes. As bases de cada proceso están disponibles na web municipal ou no rexistro do Concello. Galicia prepárase para un 17 de maio pasado por auga. Iso obrigou a moitas asociacións e concellos a adaptar a súa programación das letras galegas. E o caso de Boiro mantense a Romaría das Letras, aínda que as actividades vanse desenvolver no interior do Pazo de Goiáns. O único cambio que hai é que se suprimen os bailes tradicionais que estaban previstos para a parte de fora, un escenario que estaba grande previsto na parte de fora diante da torre, que non se poden levar a cabo por o risco de chuvia e a peligrosidade que pode supor para os nenos e nenas que bailan. Entón, bueno, eso quedou aprazado para outro día e eso é o que vamos a cambiar. Despois, todos os concertos se van a meter no interior, o sea que a Lana e os Melidaos van a tocar no interior do Pazo. Vamos a modificar un pouco a programación, porque ao ser dentro vamos a ter que retrasar media horiña a presentación institucional co acto de Barbantia que iba a estar previsto para as 4, ás 4:30, pero seguimos mantendo, como digo, actividade durante todo o día no Pazo de Goiáns, así que sigo animando a que a xente veña vestida de tradicional, co que queira, un gorro, unha pañoleta, unha falda, os zocos, para seguir tendo este día de esplendor no Pazo de Goiáns. E seguimos alí en Boiro porque este municipio amplía a súa programación estival co Bacanito Fest, unha cita musical que terá lugar os días 12 e 13 de xullo nas inmediacións do campo de fútbol de Baliño. Ademais de varios DJs da contorna, xa está confirmada a presenza de Alex Martini e Dumore como cabezas de cartel. Aínda inmersos nos preparativos do Bacanito Fest, os organizadores deste novo festival programaron para esta mesma noite un acto promocional na Praza da Boqueira da Negral. Hoxe, o 16, veñen dous DJs de Mallorca, estamos os de aquí de Boiro, Mateo Fajardo, vimos de Ribeira tamén eu mesmo Mateo Velleira. A parte de ser ao aire libre, tamén queremos darlle un pouco de axudas locales e tal, e vamos a facer despois a posfesta na pousada. Tras este aperitivo, a mediados de xullo, os días 12 e 13, celebrarase o Bacanito Fest en Baliño. En cabeza de cartel vamos a ter Alex Martini, a MVRK e Dumore, que son dous DJs e un cantante do máis popular da escena actual española, e despois teremos outro cabeza de cartel que aínda presentaremos cara ao 16 de xuño, para manter un pouco tensión e ir presentando progresivamente. Estos estarán acompañados de outros grandes artistas da talla nacional, tal como Maki Álvarez, que é un DJ, Skichi, un gran produtor, acompañados tamén de DJs de toda Galicia, como Diego III, Esetenau, Enter e outros locales como Soto, Recho, que son cantantes de aquí da zona.
O Concello colabora coa organización desta primeira edición que nace con vocación de continuidade. Estamos moi contentos de poder colaborar con esta nova iniciativa. Sempre digo que é verdad que despois hai que mantelo no tempo, pero tamén sabemos que se a administración non está colaborando ao lado da xente que quere poñer en valor a música, sea do estilo que sea, e non estamos apoiándoos, pois dificilmente poden empezar. As entradas xa están á venda e poden conseguirse a través das redes sociais oficiais do festival. E o Concello de Meis seguirá apostando polo Festival de Jazz da Armenteira. Esta mañá a alcaldesa da localidade renovou o convenio de colaboración coa Asociación Terras Altas do Salnés, entidade organizadora desta cita musical. En virtude desta colaboración, o Concello concede para o festival unha axuda de 3.000 euros. Marta Giraldez, a alcaldesa, destaca que para o goberno local este é un dos eventos culturais máis importantes dos que se celebran no Concello, apuntando que dende a súa chegada á alcaldía a contía económica aumentou para garantir a súa viabilidade. Pola súa banda, dende o colectivo salientaron que esta é a única vía de financiamento coa que contan e dai a súa importancia. A organización, por certo, está xa a traballar na programación da que será a 9ª edición deste Armenteira Jazz, unha cita que terá lugar a mediados do mes de xullo. No ano 2020 incrementamos a aportación que viña facendo o Concello anteriormente, porque creemos firmemente en este evento. Creemos que é un evento, ademais, dunha categoría moi importante e que enche de cultura o noso Concello e fundamentalmente a parroquia de Armenteira en un lugar tan emblemático como é as inmediacións do monasterio, non? Entonces, bueno, pues este ano o convenio, o Concello renova ese convenio coa esta asociación, é un dos poucos convenios nominativos que temos. Ter en conta que solo é a aportación económica a que temos axuda. Non estamos pedindo, ni estamos, digamos, tanto a Diputación ou a Xunta de Galicia, senón é solo por parte do Concello, que outras asociacións poden dicir, bueno, pues, onde podemos sacar outro tipo de dinheiro. Nós, en este caso, só temos a aportación do Concello para facer todo o festival. O Club Deportivo Mosteiro xógase o seu ascenso á Segunda Galicia. O equipo meisino enfrontarase ao Salcedo no partido de volta o vindeiro domingo ás 6 no Municipal José Betanzos. Na ida o Mosteiro impúxose 2-1, facendo soñar a súa afición con lograr o aseado ascenso. Foi difícil, estuvemos con altibaixos, pero bueno, agora o equipo ao final fíxose fuerte e non quedou outra que ascender, xa que chegamos hasta aquí, agora hai que darlo todo. Queremos facer un chamamento a toda a veciñanza de Meis para que o domingo ás 6 da tarde nos acompañe o Club Deportivo Mosteiro no Municipal José Betanzos, porque temos que levar o noso equipo en volandas, non? Que ese resultado favorable que temos, non? De 1-2 que tivemos no campo, que ali estivemos desde o Concello acompañando o domingo pasado, pois ten que sair adiante e temos que o domingo festexar, onde bromeábamos, non sei, que limpar a fonte aquí da praza, limpamos. E o boxeo de máis alto nivel en Galicia darase cita en Noia a fin de semana do 25 e 26 deste mes. En xogo estará o Campeonato Galego Elite para as categorías masculina e feminina. O campeonato está organizado polo Club SKT e a Federación Galega de Boxeo en colaboración co Concello e co patrocino da Deputación da Coruña. Esta mañá presentábase en Noia o Campeonato Galego Elite de Boxeo, que se vai disputar no pabillón municipal Agustín Mourís, o 25 e 26 deste mes de maio, baixo a organización do club local, o SKT, e a Federación Galega de Boxeo. Vai ser organizado polo Club SKT Noia, o cal lle damos as gracias por esta e polas outras veladas que sempre son un éxito. Bueno, damos en enhorabuena tamén que é un club que está crecendo bastante e que quere dicir que están facendo ben as cousas e que o boxeo que está en auge. Vais ver un campeonato galego cos nomes máis importantes do boxeo galego. Hai xente que pasa dos 200 combates, hai xente que ha sido 3 e 4 veces campeona de España, hai xente moi potente, hai nomes como Arón, Zanetti, Stoyan, Silver, xente que xa teñen moita experiencia. No campeonato tomarán parte ao redor dun 100 de participantes, procedentes de clubs de toda a comunidade, pertencentes á práctica totalidade de pesos, tanto en categoría masculina como feminina. Masculino todos, vai estar 54, 57, 60, 63 e medio, 67, 71, 75,
80, 86 e menos de 92, es decir, casi todos os pesos están completos. Nas categorías femininas creo que hai 4. De aquí sairán os campións galegos que formarán a selección autonómica que participará nos campeonatos de España a celebrar en León o vindeiro mes de xullo, no que agarda poder estar tamén o puxi local Silvestre Gómez. El mejor boxeo gallego se reúne en estos días aquí, todos los mejores pesos de la categoría saldrán los campeones gallegos, los cuales después irá el día 15 de julio irán al Campeonato de España. Los que salgan de aquí ganadores irán al Campeonato de España en León. Dende o Concello fa unha chamada a asistir a este campeonato e poder presenciar unha velada do máximo nivel competitivo. Agradecer á Federación eso que pensase no noso Concello para poder traer este campeonato e nada máis que invitar a todo o mundo para poder disfrutar desta velada. As entradas xa están á venda nos lugares de costume, na cafetería Perla, na taberna do Lelo e no Ludus, con abono de 15 euros para os 2 días e de 10 para unha única xornada. Pois así poñemos o punto final ás novas, mañá xornada festiva, xornada das letras galegas, así que vémonos o vindeiro luns aquí en Canal Rías Baixas. Entre tanto, poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.